Este deshumidificador provocou o incendio que esta mañá obrigou a ventilar unha casa do Porriño. O electrodoméstico estaba no baño, prendido para secar a bogada. Os bombeiros aconsellan non empregar eses aparellos en supervisión. De feito, neste caso tiveron sorte porque estaban dormindo e os espertou unha explosión, senón podería haber consecuencias máis graves. O ter esa humedade no seu interior debido á condensación da auga para facer precisamente a súa función, pois moitas veces o circuito eléctrico pode acumular humidade e producirse un mal funcionamento debido a un cortocircuito. Decatouse do incendio afortunadamente bastante pronto, parece ser que sentiron un estourido, e ao levantarse pois viron que no baño estaba o deshumidificador ardendo. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste luns 23 de febreiro. Ata as 2 da mañá de hoxe permaneceron os bombeiros do Parque Comarcal de Barreiros no incendio dun edificio en Mondoñedo. Non foi ata entón cando puideron dalo por completamente extinguido. O lume, acontecido a primeira hora da mañá do domingo, obrigou a desaloxar media dúcia de veciños que puideron saír ilesos grazas ao aviso duns mozos que viron o lume. Baixe, por favor, que está ardendo a casa do lado, é un peligro e tal. E claro, eu baixei correndo, xa a medio temos, baixo, pero temos unha señora que é miña madre que está super dependiente. Non podemos prácticamente mover. Nada que lle axudamos nosotros. Mire, meterose para dentro, abrín a porta, claro. Fixeron o que todo o posible. Iso é increíble a juventude aquí como se portou con nosotros. Dedicábase a compravenda en liña de rozadoiras que nunca chegaban a mans dos seus compradores. A Policía Nacional detivo en Lugo o presunto responsable desta estafa. Para cometer o calote, o arrestado facíase pasar por outras persoas as que despois lles pedían contas ás vítimas da estafa. Hai polo menos 4 denuncias contra el. Está investigado polos delictos de estafa continuada, acoso digital, falsificación e suplantación de identidade. Hai poucas detencións a nivel, digamos, estadístico nestes tipos de delitos, tamén chamado acoso digital, porque perxudicados que el suplantou a identidade deles para facer as compras, outros perxudicados diferentes, o que facían era acosar a outras vítimas pensando que eran o verdadeiro autor do delito. A tranquilidade da parroquia pontevedresa de Alba está se vendo afectada pola presenza de 2 cans. Son 2 pastores alemáns que pertencen a unha familia da aldea de Guxilde, pero, segundo denuncian outros veciños, adoitan fuxir e provocar problemas. Aseguran que os cans xa mataron galiñas e atacaron cabalos e ovellas. Os que viven na zona están fartos de denunciar sen obter ningunha solución. Viven en tensión e temen que calquera día pase algo grave. Soltanselle cada 2 por 3 e veñen polas fincas do alrededor. Nós temos galiñas, nos mataron xa 2. Temos un veciño que lle mataron 7. Temos 2 cabalos grandes que están todos mordidos polas pernas, que os atacaron. Temos un cabaliño máis pequeno, vai abaixo, está mordido, que temos cunha cámara. Non teño que ter os perros pola cartera. Pasan por aquí chavalas, ven un chaval con unha bicicleta e matas os chavalas, e depois que lle podemos? Cortes de luz constantes dende hai case unha semana é o que aseguran padecer os veciños de varias parroquias de Cangas e Moaña. O temporal Pedro estragou unha torre da rede eléctrica o pasado mércores. Dende entón, e malia contar cun xerador, din que sofren apagamentos frecuentes cos problemas que iso supón. Tantas veces, claro, que a ver, quedamos no mellor de facer a comida do forno, que había onte era domingo, fixemos o forno, que, bueno, que quixo facer. E non tiñamos luz. Eu quixen facer un pastel tamén e tampouco quedoume no forno aplastado. Córtase moito. Ademais, eu teño alarma, cada vez que me salta, a alarma xa me manda, aunque a teño, pero tengo unha batería externa. Entón, sigo tendo corriente na alarma, pero nas cociñas e frigoríficos e todo iso non hai nada. Faleceu o mozo de 19 anos ferido no incendio dunha vivenda do barrio Ferrolán de Recimil. Segundo o último parte médico, o mozo non logrou superar as lesións sufridas o xoves pasado. A muller ferida no mesmo incendio continúa ingresada en estado grave, mentres que o menor permanece na UCI pediátrica con pronóstico reservado.
Por outra banda, o bombeiro o que lle tiveron que amputar unha perna despois do incendio pasou a planta e evoluciona favorablemente. O incendio dun edificio no centro de Mondoñedo quedou extinguido por completo. Os bombeiros permaneceron no lugar ata esta mesma madrugada, mentres que os veciños desaloxados puideron volver á normalidade. Os bombeiros do Parque Comarcal de Barreiros permaneceron no incendio dun edificio en Mondoñedo ata as 2 da mañá, cando deron extinguido por completo. Pola súa parte, os residentes nas vivendas lindeiras puideron volver ás súas casas unha vez baixaron as altas temperaturas acadadas no seu interior. Chegou a haber, aquí na nosa casa precisamente tamén, no pasillo, moito fume en algún momento ao principio. Despois sí que abrimos as ventanas de ambas partes, entonces xa non se acumulaba. E despois, claro, viñeron bomberos e Guardia Civil e todo, e moi ben, tuveron aquí os bomberos, pois non sei, pero todo o día, polo menos, eu creo que a maior parte da noite estuveron aquí. Os bomberos si tuveron todo o día aquí, eso sí, tuveron aí máis sentados aí, que non sei nin cando comeron, desde que empezaron a enfriar un pouco a cousa. En total, foron desaloxados media dúcia de veciños, 2 dunha casa e 4 doutra, entre os que había unha persoa maior coa mobilidade reducida. Todos saíron ilesos grazas aos mozos que os foron alertar e que fixeron canto puideron para evacualos dos seus fogares. Eu mirei pola ventana e vin, claro, unha pila de chicos e chicas, algúns disfrazados, outros, claro, viñan normal. E baixe, por favor, que está ardendo a casa do lado, é un peligro e tal. E claro, eu baixei correndo, xa a medio temos, e dixen, non baixo, pero temos unha señora que é miña madre que está super dependiente. Non podemos prácticamente mover. Nada que lle axudamos nosotros. Mire, meteronse para dentro, abrín a porta, claro. Fixeron o que todo o posible. Iso é increíble a juventude aquí como se portou con nosotros. O edificio que ardeu, por causas que se descoñecen, levaba anos en obras. Incendio tamén no Porriño esta mañá. Foi nunha vivenda unifamiliar e o lume iniciouse nun deshumidificador prendido no baño para secar a roupa. A familia afectada escoitou un estoupido e saiu da casa polo seu propio pé. Só houbo que lamentar danos materiais. Os bombeiros aconsellan non empregar estes aparellos sen supervisión para evitar riscos. Sucedeu ás 6 da mañá nesta vivenda do Porriño. A familia que vive na casa levou un bo susto cando o deshumidificador que tiñan no baño prendeu lume. A sorte foi que se decataron do incendio. A familia que estaba dentro decatouse do incendio afortunadamente bastante pronto. Parece ser que sentiron un estourido. E ao levantarse pois viron que no baño estaba o deshumidificador ardendo. Entón o incendio si se propagou o que o resto da roupa que tiñan a secar e máis demais enseres, mobiliario que había no baño. A rapidez de actuación da familia e a inmediata chegada dos servizos de emerxencia evitaron danos máis graves. As lapas non se estenderon e o resto da vivenda só quedou afectada polo fume. Fixeron o correcto neses casos que pechar a porta do baño e así poder pois evacuar a vivenda pois en condicións de seguridade. Entonces non queda outra que abrir a porta e non hai en un primeiro momento opción a ventilar de outra maneira e si que o fume pois se propagou polo resto da vivenda e os danos que provocou despois no resto da vivenda pois foron debidos ao fume e a ferruxe e bueno, os produtos do incendio, pero non o que son as lapas. Para evitar situacións de risco, os bombeiros aconsellan non empregar os deshumidificadores sen supervisión. Son aparellos que funcionan por medio de electricidade e claro, ter esa humedade no seu interior debido á condensación da auga para facer precisamente a súa función, pois moitas veces o circuito eléctrico pode acumular humidade e producirse pois un mal funcionamento debido a un cortocircuito e pois despois provocar ou desembocar no incendio do aparello e posterior propagación á estancia onde se atope. Desta vez non houbo que lamentar danos persoais e a marxe dos estragos materiais todo quedou nun susto. Dúas persoas tiveron que ser rescatadas do tellado da súa vivenda por mor doutro incendio, neste caso no lugar de Oínda Baixo, en Rois. O lume iniciouse na planta baixa do inmoble contra as 6:30 da mañá e por causas aínda descoñecidas. Ata o lugar desprazáronse efectivos do GES de Padrón que desaloxaron as dúas persoas que se acopillaran no tellado. Unha delas precisou ser atendida polos servizos de urxencias sanitarias. Posteriormente procedeuse a extinción do lume que non deixou feridos, pero sí causou danos por fume en toda a vivenda e calcinou por completo a estancia na que se orixinou. E unha vez chegados ao punto, o propietario da vivenda nos indica que tres inquilinos xa están fora da mesma
e se atopan en un tellado anexo refugiados os 2 restantes. Entón, procedemos ao rescate das 2 persoas que estaban refugiadas no tellado e logo a control de incendio, extinción e ventilación da vivenda. Era unha habitación, ardeu esa habitación prácticamente por completo e non sabemos o motivo. Atrincheramientos de personas en su domicilio, casos de rehenes, casos de personas que no quieren ser internados en centros psiquiátricos. Permite resolver conflictos sin que haya tampoco que usar muchas veces la fuerza, sobre todo en entradas y registros, y además permite resolver determinadas situaciones sin usar la violencia y de una forma incluso más rápida y eficaz. O patrulleiro da Armada Española Tabarca chega a Vigo na súa última misión de despregadura no litoral galego e portugués. Hoxe inclúe unha xornada de portas abertas para que o público poida coñecer os seus equipos e como é, Demetrio, a vida no mar. Sí, precisamente para coñecer como é o día a día, como é a vida no mar nun espacio non especialmente moi grande, como son 44 metros de eslora, se realizan estas visitas a bordo desta patrulleira, o Tabarca, que pertence á Armada, que foi entregado no ano 81, fabricado no ano 80, con estas visitas guiadas na que os profesionais da Armada lle explican a todas aquelas persoas en horario de mañá e xa a partir das 4 da tarde, en horario de tarde, hoxe, visita, como dicíamos, para todas aquelas persoas que quieran coñecer polo miúdo como se vive nunha patrullera como a esta de 44 metros de eslora. Nos dedicamos a la vigilancia marítima en el litoral gallego, que básicamente es el elemento que tiene el Estado para garantizar la seguridad dentro de las aguas de soberanía nacional, y también a la presencia naval, que es otra de nuestras funciones. Hacemos presencia naval tanto en la mar, divulgando nuestra actividad a la flota pesquera gallega, y también en puerto, donde abrimos nuestras puertas para que la gente nos pueda conocer. Además que con los chicos, bueno, los guías turísticos contratados. Todas las visitas a los barcos nos gustan mucho, y es verdad lo que comentaba Isabel, que es un barco muy pequeñito y que tiene un montón de gente, casi, ¿cuántos dijo? Casi 30 personas pueden caber dentro. Una buena experiencia. Recentemente, o atrincheiramento en Gondomar dunha persoa armada resolvíase con horas de paciencia sen uso da forza e cun abrazo entre o home e o negociador da Garda Civil. Hoxe quixemos coñecer esa figura, as claves dun traballo en que unha simple conversa pode evitar métodos máis violentos. Nesta casa de Gondomar tivo a súa última intervención fronte a un home atrincheirado cunha arma despois de disparar a unha veciña e sen nada que perder. Foron precisas 4 horas de conversa. Esa persona me manifestó varias veces que nadie le escuchaba, que solo quería ser escuchada, que tenía problemas con las autoridades, con los vecinos y que nadie se había parado a preguntarle pues que qué le pasaba. As claves son pura filosofía de vida, válidas tamén para unha conversa cun amigo. Tener paciencia, tiene que tener empatía, tiene que saber escuchar, tiene que no juzgar. También es muy importante que el negociador no mienta y ahí a crear un clima de confianza para poder luego abordar el tema, pues en este caso de que se entregase y entregase el arma. Empatía, confianza e ganchos. Ganchos que son para intentar mantener conversaciones, hacerte un poco de información, quiénes son sus padres, cómo se llama, en qué trabaja, qué es lo que le pasa. En Gondomar pues le gustaban mucho las plantas, entonces bueno, yo hubo un momento que le pude hablar de jardinería, eso hace que se relaje la persona, se crea un clima de confianza. Acabaron fundidos nun abrazo e a soidade dese home tocoulle o corazón. Un momento muy emotivo, porque era una persona que solo necesitaba ser escuchada. Es cierto que tiene problemas mentales, pero al final, a lo largo de 3 horas y media, me pude hacer una idea un poco de su situación y es una persona pues, con pocos recursos, una persona que no tiene apoyo de ningún tipo, que solo tiene problemas. O negociador actúa en situacións duras a nivel laboral, pero tamén persoal. En Baiona, a poucos metros e segundos dun suicidio, pasou medo. Tuve miedo de presenciar, claro, yo llegué allí, la persona ya no quería hablar con nadie, que salto, conmigo tampoco quería hablar, lo vi muy cerca del borde, le vi sudando con muchos nervios y trabajar sabiendo que en cualquier momento pues se te va a quedar un recuerdo, una persona salta al vacío y se queda ahí en la carretera. Esa voz calmada, a personalidade tranquila axudan no éxito. As 4 actuacións que fixo en Galicia resolveronse polas boas, sen uso da forza, cun suspiro de alivio e co abrazo de quen se regala unha segunda oportunidade.
No barrio de San Francisco en Ourense non gañan para preocupacións. Tras as obras pola enorme focha aberta na rúa Pena Trevinca, agora son os da rúa Monte Seixo, perpendicular a esta, os que se suman ás consecuencias dos traballos. Dende hoxe non poden entrar nin saír dos baixos e garaxes situados nun patio común. Así quedan estes baixos e garaxes da rúa Monte Seixo a partir de hoxe. Nin entrar nin salir sabe Dios cuántos días. Pois ese é o problema, eu tiña que ir con mercancía, metela abaixo e despois quitala según me faga falta. Pero non pode entrar o coche, a ver como faemos. A rúa afectada é perpendicular á de Pena Trevinca, onde está esta fochanca de enormes dimensións. Agora o problema é que os baixos e garaxes deste patio de Mazá tamén houbo que pechalos por obras. Non lo sé por qué se debe, pero bueno, debe ser por problemas que hai aquí, viene la continuación aquí, debe haber alguna conexión. Os veciños entenden que a urxencia dos traballos apunta a que ambas obras deben estar conectadas. Meteronse buzos desde a principal, desde aí desde Peña Trevinca hasta o patio, e foi cando veron todos estes problemas. Isto non é algo que se genere da noite para mañá, porque dicen é de moitos anos que se están filtrando esas canalizaciones das pluviales moi mal, hai moi malas conexiones, e bueno, pois, claro, a empresa vai a facer as reparaciones que poda, pero, claro, aí non sabemos se todas as comunidades, todos os veciños de toda a redonda, a da Mazá, van a ter que facer obras eles. Pero iso é o que informou outro día, pois, alguén do Concello. Contan que os traballos aquí comezaron o venres pasado. Xa levan 2 ou 3 buratos aí por detrás tamén. Máis pequenos, claro, moito máis pequenos que ese dai, pero xa levan 2 ou 3. Os dos garaxes, sí, puxeronlles uns papeliños, non os informaron directamente, pero puxeronlles uns papeles na persiana. Pero o resto, oímos ruido, pero non sabemos de que vai o tema. Se ten que ver ou non. Os veciños din que polo de agora non está clara a orixe dun problema que xa viviron no barrio hai 4 décadas. Ahora outro día estuveron mirando aí e parece que debaixo da rampa esa que hai un vacío de terra enorme, que cabe un coche, oín ese comentario. Incluso parece que veu un buzo, non sei se de Vigo, se de Coruña, que se meteu por a alcantarilla, porque non saben cal é o origen desto. Din que ademais dos problemas de tráfico quedaronse moitas prazas de aparcadoiro no barrio. Piden unha alternativa para unhas obras que sospeitan van a alongarse no tempo. A autovía AG53 Santiago-Ourense estará cortada ao tráfico dende Maside ata a autovía das Rías Baixas dende hoxe. O peche é en sentido Ourense e será efectivo ata o venres 27 de febreiro a 1 da tarde. Haberá que circular ata entón pola Nacional 541 entre Maside e a A52. Non é a primeira vez que se produce este corte neste treito. Xa no pasado outono estivo condicionada a circulación durante 3 semanas, o que ocasionou en momentos puntuais atascos na Nacional. As tarefas enmárcanse no programa da Xunta de inspección das estradas para preservar a seguridade viaria e alongar a vida útil das infraestructuras. Especialmente neste caso, é a afección á ponte sobre o río Miño entre os concellos de Punxín e Ourense. Hoxe o ceo loce no Morrazo, pero a sucesión de borrascas ten algúns veciños do rural de Moaña e Cangas pendentes dun xerador eléctrico que non termina de solucionar os seus problemas de suministro. Vexan. Hai case unha semana, a borrasca Pedro derrubou esta árbore sobre os cables eléctricos e os veciños da Ameixoada quedaron sen subministración. Eles e parte dos de Coiro e Xielas na veciña Moaña. Quedamos sempre. Entón, que vamos facer? Se non poden arreglar ou non arreglan, non sei. Tantas veces, claro, que a ver, quedamos no mellor de facer a comida do forno, que había onte era domingo, fixemos o forno, que, bueno, que quixen facer, e non tiñamos luz. E eu quixen facer un pastel tamén, e tampouco quedoume no forno aplastado. Daquela estiveron sen luz dende as 11 da mañá ata as 6 da tarde, cando se instalou un grupo electróxeno que aínda está ali, igual que a árbore. Unha solución provisional que segue a dar problemas porque os cortes de luz son constantes. Puxeron isto aí, pero marcha. E de noite marchou outra vez, despois van outra vez. Córtase moito. Ademais, eu teño alarma, cada vez que me salta, a alarma xa me manda, aunque a teño, pero tengo unha batería externa. Entón, sigo tendo corriente na alarma, pero nas cociñas e frigoríficos e todo iso non hai nada. Inda ayer chegamos
dali a 5 minutos xa se cortou a luz. Non sei se o generador queda sin combustible ou como é, sin gasolina ou que lle boten. O sábado, sí, quedamos solos. Vamos a facer comer, había que temos unha cociña fora ali no arroio. Botana e facemos comer. Son moitos os que denuncian que os continuos baixóns de tensión están a danar os electrodomésticos e a dificultade que teñen para poñerse en contacto coa compañía eléctrica. En Pontevedra, dous cans están sementando a discordia na parroquia de Alba. Son dous pastores alemáns que pertencen a unha familia da aldea, pero adoitan fuxir e fan das súas. Xa mataron galiñas e atacaron cabalos e ovellas. Os veciños din estar fartos de denunciarse en resultado e temen que calquera día pase algo grave. Din os veciños que Guxilde, na parroquia pontevedresa de Alba, é un lugar tranquilo, pero a calma vese alterada con demasiada frecuencia pola presenza de dous cans soltos, foxen do predio dos seus donos que residen nesta casa e sementan o caos na aldea. Soltanselle cada 2 por 3 e veñen polas fincas do alrededor. Nós temos galiñas, nos mataron xa 2. Temos un veciño que lle mataron 7. Ahora esta última vez que se soltaron, atacaron 3 ovellas dunha vez e outras 3 en outro escapada que fixeron. Temos 2 cabalos grandes que están todos mordidos polas pernas que os atacaron. Temos un cabaliño máis pequeno vai abaixo, está mordido que temos cunha cámara. Xo aquí un cordero todo sanitado. Sentimos petar a porta, era un cordero para colar un ano, xa. Pensei que era o meu. Estas imaxes son dai uns días. Os cans entraron no predio dun veciño. Por sorte, acababa de gardar o rabaño. Temen que calquera día teñan que lamentar algo máis grave. Hai nenos pequenos e o medo que temos ahora fuerte é que poidan atacar a eses rapaces, porque os rapaces a veros van a botar a correr. E, obviamente, eles están acostumbrados a cazar, por así decirlo, e van a ir a polos rapaces. Vamos a ter un disgusto moi serio. Non teño que ter os perros pola carretera. Pasan por aquí chavales, ven un chaval con unha bicicleta e matas os chavales. E depois que lle podemos? Malia que denunciaron e avisaron os donos, aseguran que non lle poñen remedio. Piden que tomen o asunto en serio e o solucionen. Pedimos que alguén tome medidas porque como pase algo, a verdade é que non sei o que va a pasar, porque hai veciños aquí que están moi indignados. Os perros que lle fan unha perrera é que os teñan. E se non hai outras formas, meten un cerro de alambre e un collar detector e xa non se lle acerca ao portal. E se non coller, hai xente que se dedica a eso, a reeducalos, e que lle peñan as ovellas ao lado, hasta que os niños tocan as ovellas, depois que os teñan. Os perros non son para andar polos camiños. A dona dos cans restoulle importancia ás queixas dos veciños, explicounos que os animais están na súa propiedade, que está pechada, pero saltan o cercado. Imaxe dura, tamén do ataque a un animal, pero neste caso por parte dunha persoa. A moza patea o seu can polo que se ve sen motivo ningún. A máis das patadas, mesmo chega a levantalo no aire coa correa atada ao pescozo, case esganándolo. A imaxe foi gravada por un veciño e difundida na páxina de Salseo USC, o que incendiou as redes. Polo que sabemos, a Policía Nacional xa puxo o can a salvo cunha nova familia. A muller enfróntase a un delicto de maltrato animal. As persoas que estaban ali que nos informaron de que se había producido unha pequena explosión cando se iniciou o incendio nun dos vehículos. Estaban ardendo xa completamente 2 vehículos que xa estaban prácticamente calcinados e tamén resultou afectado outro vehículo. Afortunadamente, conseguiuse evitar que o lume se propagara a outros vehículos que estaban tamén estacionados nesa rúa. Hoxe celébrase en toda Galicia o 189 aniversario do nacemento de Rosalía de Castro. A máis de en Santiago, lugares tan relevantes pro seu legado como Padrón acollen homenaxes á autora ao longo da xornada, Nuño. Si, Raúl, foi aquí en Padrón onde Rosalía pasou gran parte da súa vida e onde mesmo escribiu o seu derradeiro poemario en Orillas del Sar. Ao longo de toda a xornada na localidade foronse celebrando recitais da súa obra, tamén representacións musicais e degustacións gastronómicas en memoria da escritora. Algúnas delas tamén se acollerán esta tarde aquí, na Casa Museo da Escritora e tamén fogar da súa fundación, dende a que mandan unha mensaxe de importancia de cara aos seus discursos e tamén da súa vixencia no tempo. Celebramos o que nos representa no mundo enteiro, non? Como un emblema, como unha bandeira. E demais,
por enriba o que nos move, porque a pesar de que hoxe cumpre Rosalía 189 anos, é unha figura que está viva, unha figura que é actual, ese é o que temos que celebrar, non? Que pasa o tempo, pero por ela, por Rosalía, non pasa o tempo. A súa figura, o seu discurso é perfectamente contemporáneo. Coa chegada dos primeiros días solleiros e do aumento das temperaturas, as terrazas dos bares e restaurantes énchense de xente disposta a aproveitar cada raio de sol. Pola súa banda, os hostaleiros agradecen esta repunta de afluencia que supón, din, un importante impulso económico no sector tras varias semanas de pouca facturación. O sol e as temperaturas agradables nas horas centrais do día seguen acompañándonos e iso notase nas terrazas dos bares e cafeterías. Desde primeira hora da mañá nesta de Santa Cristina en Oleiros comezaron a ocuparse as mesas. Ahora aprovechando el sol, un poquitín, ¿no? Y ya teníamos ganas de un poquito de sol y estar aquí en la terracita tomando algo. Aquí en Santa Cristina, con la vista del mar, se está de maravilla. Tras case 2 meses de chuvia ininterrompida e ceos grises, o sol volveu a aparecer. Una ya está cogiendo casi una depresión con tanta lluvia y ahora un ratito de sol y ya ni subes a comer ni nada, ya comes en las terrazas y ya subes por la tarde, ya cuando se va el sol. Pues sí, porque después de tanta agua ya casi parecíamos peces. E foi o que fixeron moitos, mesmo de fora das nosas fronteiras, durante toda a fin de semana. Nos tuvemos máis ben pola parte do Burgo, por aquí, porque viñamos aquí, efectivamente, non podemos aparcar o coche. Ayer estaba esto, que no cabía una aguja en el pajar. Mucha gente de Portugal y mucho italiano. Empieza. De Coruña y de todos lados, dando todo vueltas por aquí. Se estorbaba, como digo eu, porque non estamos acostumbrados a tranquilidade aquí. Moita xente e moito traballo para os hostaleiros que viron como a afluencia espontánea enchía os seus negocios. Levamos moitos días de agua, onde a xente aproveitou, e a verdade que sí, houve moita xente. A tope, a tope. Ya te digo, te vas a tener manchete aquí sin comer. Non me deu tempo a comer, será que má gente. E xa había ganas tamén de cambiar os chubasqueiros e os paraugas polas lentes de sol. Por gafas de sol e por pantalón curto, a ver se pode. Sí, pero pouco nos vai durar, se que se ven a chuvia. Ya el miércoles o jueves ya dan unas gotas de lluvia y ya estamos todos pensando lo mismo, otra vez casa, casa y casa. Pero bueno, hai que armarse de buen humor, vivir. Non ainda estamos en febreiro, pero bueno, pouquinho a pouco, xa iremos arrancando. Vamos hacia a primavera. Xa lle lo adiantamos hai uns minutos, vaya susto levaron os veciños do Paseo das Carolinas de Ribeira na madrugada deste domingo. Por causas que se están a investigar, un incendio calcinou completamente 2 coches que estaban aparcados nesta rúa. A máis, o lume afectou un terceiro vehículo antes de ser extinguido polos bombeiros do parque local. A tranquilidade da noite do sábado víase alterada de madrugada en Ribeira cando, por causas que se están a investigar, un incendio deixaba completamente calcinados 2 vehículos que estaban aparcados no Paseo das Carolinas. O lume afectoulle tamén a un terceiro coche situado a carón antes de ser extinguido completamente polos bombeiros do parque local. Pois reciben unha chamada do 112 a 6:30 da mañá, informando de que estaba ardendo uns vehículos na Avenida das Carolinas, en Ribeira. Desplazouse unha actuación de bombeiros de Ribeira ao todo lugar. Ao chegar ali, estaban ardendo xa completamente 2 vehículos que xa estaban prácticamente calcinados e tamén resultou afectado outro vehículo. Afortunadamente, conseguiuse evitar que o lume se propagara a outros vehículos que estaban tamén estacionados nesa rúa. As persoas que estaban ali que nos informaron de que se había producido unha pequena explosión cando se iniciou o incendio nun dos vehículos. Ao lugar desplazáronse de inmediato as policías nacional, local e os bombeiros. A pesar da aparatosidade do incendio e do dispositivo realizado, algúns veciños da zona non se decataron do lume ata que xa estaba prácticamente apagado. Me enteré de madrugada, pero cuando foi o incendio non me enteré. Vino cando xa estaba todo apagado, bueno, que me comentaron os veciños que estaban por aquí así, era que parece ser que neste primer vehículo que se originou o lume e que se pasou aos outros 2 que estaban aparcados ao lado. Estivo actuando o Parque de Bombeiros de Ribeira xunto a Policía Local e Policía Nacional que xa estaban na zona cando nos chegamos.
que perimetraron a zona de intervención e afortunadamente, como dixen antes, pois non houve que lamentar danos persoais e tampouco en máis vehículos, solamente xa che digo, 2 vehículos totalmente calcinados e un parcialmente. Esta mañá ainda continuaban no Paseo das Carolinas os 3 vehículos afectados. Afortunadamente, tan só hai que lamentar os cuantiosos danos materiais provocados nos coches e houbo susto que levaron os veciños da zona na madrugada deste domingo. Na área da Coruña arderon alo menos 4 coches estacionados na rúa nas últimas horas. Pouco despois da 1 da mañá de hoxe luns arderon 3 na travesía de Arteixo. O lume comezou na traseira dun dos vehículos, estendeuse a outros 2 e máis un farol da iluminación pública. Non houbo feridos. O cuarto coche ardeu na rotonda da Costa da Tapia no concello de Cambre. Os bombeiros de Arteixo foron os encargados de apagar as lapas en todos os casos. Tamén de madrugada houve un incendio no campus de Vigo, así como van ver, quedou o taller do equipo Motorsport da Universidade. Por fortuna non estaba no seu interior o monopraza UM25, o coche co que a escudería viaxaría a Lugo esta fin de semana. As lapas se afectaron o chasis do prototipo deste ano, no que xa levaban un mes traballando. Queda agora valorar os danos, porque tamén ardeu material e ferramentas que tiñan almacenadas no interior deste garaxe. A Policía Nacional leva a investigación para coñecer a orixe do lume. Os responsables da Vigo Motorsport estudan agora como afrontar as perdas para poder seguir adiante con este proxecto. Concello e veciños de Toén, na provincia de Ourense, reclaman unha solución aos cortes de luz continuos que padecen. Fartos da falta de solucións por parte da empresa suministradora, decidiron canalizar as súas reclamacións a través da Consellería de Industria. A aldea de Moreiras, no concello ourensán de Toén, é un dos lugares máis afectados polos cortes de luz. Levamos unha temporada que son cortes de luz continuos, apagos continuos. Hubo uns días aí que a unha do bar estropeouse a televisión, a outra un frigorífico que tiña. Bueno, total, que son cortes continuos, pasar hasta 2, 3, 4, 5 horas sin luz. Sí, agora últimamente hubo pelo menos en cuestión de media hora, 3/4 de hora, pelo menos 15 veces. Se apagaba, venía, se apagaba, e isto, claro, para los electrodomésticos e todo, é un desastre. Que eu, por exemplo, os langostinos tuvemos que tirar. Non podes ter ganancia, eso sí. A veciñanza di que xa está farta dunha situación que se ven repetindo demasiado e que os máis prexudicados aseguran son os negocios da localidade como este bar, a panadería ou o supermercado. Aquí un día sabrá que chegamos aquí e estuvemos cunhas velas. Min afectame no traballo, moitas veces os ordenadores porque teño un SAE, se non o ordenador a maioría das veces estropearíaseme. Outro día, por exemplo, en 2 horas houbo pois 30 cortes de luz de plin, volver, marchar en 2 horas así. E outro día estuvemos, me parece que casi todo o día. A maioría da xente xa non ten gas. Entonces nas casas pasa o mesmo. O dos bares, se non teñen café á mañá, que fan? Nada. Á noite ven ás 7 da tarde. Se non tens un grupo electrógeno, tamén xa podes pechar a porta. Pídenlle unha solución á empresa suministradora da electricidade. Ver si le ponen remedio, si le pueden, a quien sea. O Concello alcalde xa reclamou para saber de onde ven o problema. Porque non é normal, é dicir, en cada certo tempo estamos con un corte de luz a mellor un día. E houve unha das veces que xa foron 2. O Concello de Toén xa realizou unha reclamación formal a través da Consellería de Industria e agarda unha explicación sobre cales son os motivos destes cortes de luz. A Policía Nacional prendeu en Lugo o presunto autor dun delito continuado de estafa e de acoso digital. Supostamente o detido dedicábase a ofrecer por internet rozadoiras que cobraba pero que non lles enviaba aos seus compradores. Ademais, para esas transaccións suplantaba presuntamente as identidades doutras persoas. A compravenda en liña de rozadoiras que nunca chegaban a mans dos seus compradores era o negocio ilícito dun presunto estafador en Lugo, un negocio o que lle vende poñer fin á policía. Para as xestións, supostamente suplantaba a identidade de outras persoas coas que tivera relación mercantil previa. Deste xeito, as vítimas da suplantación eran acosadas polas vítimas da estafa, atribuíndolles erróneamente
a autoría dos feitos. Hai poucas detencións a nivel, digamos, estadístico nestes tipos de delitos, tamén chamado acoso digital, porque perxudicados que el suplantou a identidade deles para facer as compras, outros perxudicados diferentes o que facían era acosar a outras vítimas pensando que eran o verdadeiro autor do delito. A raíz das denuncias de ata 4 vítimas, o presunto estafador foi localizado nun lugar de difícil acceso da provincia de Lugo, onde se ocultaba das autoridades. Cando o prenderon, os xentes incautáronse de 53 documentos de identidade de múltiples persoas. Para evitar caer neste tipo de estafa, a policía recomenda tomar unha serie de precaucións, comezando pola procura de información sobre quen vende a mercadoría. Cando nos metamos en redes sociais e vexamos un perfil de reciente creación con poucos seguidores, tamén meternos nos buscadores de internet ca fotografía con nome desa persona por si en algún foro tamén foi denunciado, intentar evitar pagar mediante Bizum, en vez de facer as transferencias inmediatas, realizar unha transferencia ordinaria porque ten máis seguridade. Unha vez posto a disposición da xustiza, o suposto autor dos feitos foi imputado polos delitos de estafa continuada, acoso digital, falsificación e suplantación de identidade.